Os puntos cardinais son norte, sur, leste e oeste. Estas son as indicacións básicas e cando as queremos utilizar de maneira abreviada podemos optar pola Convención Internacional que indica que se escollan as iniciais dos seus nomes en inglés, daquela teríamos NS, E e W, ou no noso caso tamén está aceptado coller as iniciais dos seus nomes en galego, daquela teremos NS, L e O. Estas denominacións non proceden do latín, que é de onde ven a maior parte do noso léxico, senón que teñen raíces anglosaxoas e chegaron a nós a través do francés. Parece ser que a súa difusión se debe á utilización na navegación. Ben, no caso de norte, tivo certo éxito, tivo certa difusión a forma norde, formada a partir do francés actual nord, rematado en D, e tendo tamén presente o composto utilizado en galego nordeste ou nordés. Pero isto non se considera válido. O que está aceptado é a forma norte a partir do francés antigo nord, rematado en T. Polo que respecta al este, esta forma orixinouse ao tomar a denominación do punto cardinal xuntamente co artigo, lest, e dai temos leste. Estas son as indicacións básicas, pero logo podemos precisar máis establecendo os puntos colaterais dividindo cada ángulo dos que temos formados a metade. As denominacións destes puntos intermedios tomámolas directamente do francés. É dicir, non son exactamente como esperaríamos de ser en formacións do galego, senón que xa as tomamos así do francés. E temos pro punto intermedio entre norte e leste, nordeste ou nordés, aquí caben dúas posibilidades, entre leste e sur, sueste, entre sur e oeste, suroeste, e entre oeste e norte, noroeste. Aínda podemos precisar outra vez máis e volver a dividir os ángulos que tiñamos unha vez máis a metade. Agora as denominacións que obtemos fórmanse colocando na primeira parte de forma abreviada o punto básico que tomamos como referencia e separado por un guión o nome destes puntos secundarios que acabamos de mencionar. Daquela teremos ao lado do norte, nor, noroeste e nor, nordeste, ao lado do leste, les, nordeste, les, sueste, cara ao sur, sur, sueste, sur, suroeste, e para o lado do oeste, oes, suroeste, oes, noroeste. Para indicar calquera destas formas compostas de maneira abreviada, o que facemos é combinar os símbolos das indicacións básicas que mencionábamos ao principio. Ademais para orientarnos, calquera destas denominacións son habituais tamén para falar dos ventos que sopran de calquera destas direccións. Así pois, podemos recapitular as básicas norte-sur, leste e oeste, as intermedias nordeste ou nordés, sueste, suroeste, noroeste, e logo, aínda podemos detallar nor, noroeste, nor, nordeste, les, nordeste, les, sueste, sur, sueste, sur, suroeste, oes, suroeste, oes, noroeste.